Pero mayor que nos conte como se presenta esta edición tan especial un dos integrantes da Asociación Castelo Deporte. Álvaro Pérez, que tal? Boas tardes. Que tal? Boas tardes. Bueno, imagino que unha edición especial e como xa estamos a comentar estes días e sobre todo pois momento para facer balance, imagino que queda xa moi lonxe, non? Esa primeira edición alá polo ano 2010 que se celebrou seguro que con moitísima ilusión, pero tamén seguro que con poucos medios. Sí, eran outros tempos, pasou moitísimo tempo, xa non só 15 anos, tamén os anos da pandemia nos que non fixemos durante 2 edicións a Travesía do Xalo. Entón, sí, é unha edición especial que sae un pouco do que viñamos facendo estes últimos anos, bueno, coa carreira e coa andaina, este ano engadindo unha carreira máis e engadindo, pois, ao final un fin de semana de festa, porque queremos que a Travesía do Xalo siga sendo eso, unha festa no monte, para que a xente, sobre todo, o pase ben, para que coñeza o Xalo, para que faga deporte, pero para que o pase ben durante toda a xornada. Está claro que unha festa que ademais este ano se vai a prolongar durante 2 xornadas, porque, por certo, este ano xa como un dos cambios a proba se realiza habitualmente era o domingo, non? Sí, e ademais foi un cambio do que tiñamos dúbidas ao principio de que repercusión tería na participación, tiñamos un pouco de medo de que pudera afectar a baixa e pasou o contrario. Imos igualar prácticamente a participación máis alta do ano 2015, achegándonos as 900 persoas no total, é a edición con máis participación tanto na carreira como na andaina en realidade, baixou un pouco nas carreiras infantís, así que, bueno, o do sábado parece que foi unha boa decisión, ainda que seguro que tamén sumou pois o propio aniversario. Sí, todo un éxito, como ti nos comentas, pues prácticamente récord de participación en esas diferentes categorías e unha proba na que está aberta pues a corredores de prácticamente calquera tipo, ¿no? Tanto para os que compiten, que se toman moi en serio esta cita, como tamén para os que únicamente desexan disfrutar, ¿no? De unha festa ali na monte. Sí, e ademais, bueno, o feito de que esas dúas carreiras abre a participación a outro tipo de públicos que en moitas ocasións pois lle daba medo mellor lanzarse a eses 21 kilómetros, así que, bueno, a posibilidade de ter a carreira de 10 tamén fai que veña xente que non estivo habitualmente, que creo que vimos ter moita xente nova, digamos, que vai ser a súa primeira experiencia no Xalo, e iso tamén é algo positivo, porque tamén un dos obxectivos é ese, de dar a coñecer o que temos para poder disfrutalo despois todo o ano. Bueno, dicíamos antes que este ano se presenta con novidades e sobre todo unha delas esa exposición que xa leva varios días a que a xente pode achegarse e disfrutar dela no baixo o título 15 anos no monte. Explícanos un poquiño que pode ver a xente que se achegue a dali. Pois ten nesa exposición todos os resultados, todos os podios das 15 edicións, ten tamén unha mostra de fotos que a verdade é que dan, bueno, son unha boa forma de entender como foi evolucionando a carreira andaina ao longo dos anos, dende ese ano 2010, onde, bueno, contábamos que, por exemplo, os dorsais facíamolos a man, con un rotulador poñendo cada número, e como foi medrando, pois incorporando patrocinadores, incorporando actividades adicionais, como as propias carreiras para as nenas e para os nenos, ata chegar a hoxe. Así que, bueno, pois ese recordo de todo o que pasou nestes anos, que foi moitísimo, moi variado, así que ata o luns, durante todo este fin de semana, ainda está esa exposición que se pode ver en Folgueira, en Castelo, e que ademais vai ser está instalada no lugar desde onde vai sair a carreira en andaina, que é outra das novidades, que recuperamos algo que xa facíamos ata o 2018, que bueno, pois a carreira sae desde o centro de Castelo, desde Folgueira, onde está a antiga taberna, que tamén estará aberta, e remata despois na polideportiva. Pois animamos dende aquí a toda a xente, non só aos que participen en esta edición da Travesía do Xalo, senón tamén ao público en xeral, que seguro que se levarán unha agradable sorpresa. Por certo, sempre pregunto polo percorrido, cambia moito con edicións e con respecto a edicións anteriores? Bueno, cambia, é unha das particularidades da Travesía do Xalo, que en 15 edicións sempre foi completamente distinto. Din que é o máis duro das 15 edicións, o da carreira longa, o da curta non tanto, é máis accesible, pero sí, é un percorrido que ademais percorre íntegramente o monte comunal de Castelo, pero que ten un desnivel de 2.800 metros acumulados, bueno, unha carreira dura, que tamén, por outra parte, é o que buscan os participantes, así que creo que o terán. Pois de edición especial ese 15º aniversario xa da proba cullerdense que se vai a disputar este ano, lembren, o sábado, día 25. Pois Álvaro Pérez, como sempre, moitísimas gracias por atendernos, que sexa todo un éxito. Moitas gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Un saúdo.